Temos o punto 8, moción do Partido Popular para que o Concello de Betanzos adopte medidas de conservación do río Mandeo e Mendo. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Penso que non é necesario que expliquemos toda a riqueza natural, entre outras, que ten a nosa cidade e, evidentemente, a obriga que temos todos os cidadáns, pero especialmente o goberno de preservar estes valores e non só preservalos, senón, evidentemente, valga a redundancia, poñelos en valor, non? É certo que queremos, pararnos especialmente nos ríos Mendo e Mandeo, que son os que cruzan a nosa cidade, e evidentemente a nosa idea, a nosa proposta é poñelos en valor e así como poder, si cabe, que sexan puntos de desenvolvemento económico, social, cultural e tamén turístico, non, de Betanzos. Por iso, a nosa proposta incluye diferentes medidas para que o Concello asuma as obrigas que ten, como sabemos pola sentencia do 2017, de ter levado esa limpeza nos tramos urbáns dos ríos, non? Esa é unha obriga que non di o Partido Popular, senón que o di unha sentencia do Tribunal Supremo, e da mesma maneira obriga a todos os concellos a que limpien os cauces dos ríos no transcurso urbán dos povos e das cidades, non? Iso é a parte, digamos, urbán, pero tamén, evidentemente, hai outra parte que corresponde a outras administracións que tamén penso que temos obriga de instar a que así o fagan. Pero, nos falamos basicamente de poder preservar, conservar e poñer en valor os tramos urbáns dos ríos e poder desenvolvelos, evidentemente, para que poidan xerar a máxima riqueza tanto a nivel turístico como a nivel natural e medioambiental, así como tamén a nivel cultural, non? E por todo, por todo isto, os acordos que nos traemos hoxe aquí, é implantar un plan regular de limpeza e mantenimento que permita poñelos en valor e que sexa un polo de atracción turística tamén de lecer e deportivo, que se doten de infraestructuras para converter os nosos ríos en lugares de referencia para, como decía, para o lecer e para o goce non só dos betanceiros e betanceiras, senón tamén daquelas que decidan visitarnos ou que queiran practicar deportes náuticos. Outra parte importante é a necesidade de renovar o balizamento para facilitar a entrada e a saída de embarcacións cando o río, evidentemente, din os expertos, que eu non son especialista neso, din que canto máis tránsito marítimo haxa, evidentemente, menos necesario será o dragado da ría. Ofertar previo pago a lancha municipal Diana Cazadora durante todo o ano, non só nunha época estacionalizada, para que poidan aproveitalo todas aquelas persoas que nos visitan, tanto peregrinos como turistas como cruceristas. Impulsar un plan de actividades ligadas ao río coas entidades máis representativas do municipio, Arbe, Porta da Vila, Fundación Fragas do Mandeo, así como impulsar un programa de voluntariado no ámbito ambiental en colaboración cos centros educativos de Betanzos. Todos somos conscientes que os nenos e a xuventude son o futuro e iso conseguiremos que se os educamos en valores, en comportamentos que lles axuden a adquirir conciencia, sensibilidade, neste caso, sobre o cuidado e o respeto ao noso medio ambiente, podermos resolver moitos problemas de
de índole ambiental que sufrimos na actualidade. E así como fomentar tamén para amantes da natureza e o medio ambiente rutas de senderismo que estén sinalizadas e marcadas, financiar estas iniciativas a través de solicitude de fondos europeos e, por último, que a alcaldesa ou concelleiro no que delegue leven a bo término estos acordos. Nada máis e moitas grazas. Voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. Grazas, señor alcaldesa. Ben, obviamente, no fondo, na idea central da proposta de que tirar partido e poñer en valor o medio natural asociado aos ríos do noso concello, pois obviamente estamos de acordo. Faltaba máis, pero creo que nós e todo o mundo. Mais, na moción que se nos propoñen, nos acordos, mellor dito, que se propoñen, nós vemos unha diferencia probablemente calculada entre uns acordos algo laxos e que evita definir, o 1 e o 2, o plan de limpeza e as instalacións necesarias, e outros acordos concretos. Eu, sacando que eu, honestamente, non vexo, personal intransferiblemente, non vexo parroquia para andar polo río en lancha en marzo, se ven un marzo como os marzos de toda a vida, se vostedes o ven por min, obviamente non vai ser, pero non lle arrendo a ganancia, que prescindindo dese, eu ao punto 1 e ao punto 2 sí que precisaría de maior concreción, porque a ver que entendemos por limpeza dos ríos, quer decir, supoño que seremos conscientes todas que poder ver, sin sair do propio casco urbano, un picapeixes, un parrulo bravo, un corvo mariño, garzas, no lavadeiro das casas, como se ven frecuentemente, ou mesmo lontras no propio río, ten a ver, en parte, a que son precisamente espazos vivos. E arramplar con toda a vegetación que hai nos ríos, nos cauce urbano, nos seus tramos, de cauce urbanos, pois implica perder toda esa riqueza. E eu creo que é un privilexio poder ver unha garza desde o coche na rotonda das Cascas. Entón, hai limpezas e limpezas. Nós queremos entender que isto vai por sacar toda a broza que sale no muro vertical ao punto que impide tal. Mais, en esa estamos de acordo, mais, insisto, por exemplo, arramplar con canto ten o mendo da Ponte Nova a desembocadura, no propio cauce, no espazo intermareal, que é limpeza tamén, por eso decía que lle falta concreción, é unha limpeza brava que destrue máis que aporta. Entón, esa é a primeira cuestión que precisaríamos de aclarar, ou de matiz, cando menos. E a segunda é a cuestión das infraestructuras necesarias. Aí cada cual, supoño, entenderá que é o que é necesario ou non para pôr en valor e de que xeito non. O sea, esta é a nai do año, que se di coloquialmente, non? Quer dizer, porque sobre o mesmo espazo hai, obviamente, opinións distintas de como poñer un valor. Tivemos un debate práctico sobre este caso, co famoso paseo pilotado polo medio carrizal de San Xao e demais. Non é o debate, non vou reabrir ese melón. Mais, é un exemplo concreto de como isto, que para uns era unha cousa, para outros era outra. Entón, bueno, quero dicir, tomando polo lado positivo, que é unha proposta, unha declaración política, se quer, de tomar o acordo de poñernos en marcha con este tema e demais, non lle veríamos maior problema, pero claro, é un enunciado, quero usted a paz en el mundo, pois sí, como non, ora a ver que paz. Iso dixemos moitas veces que os americanos invadan a todos é unha paz e que todos nos levemos ben sin que nadie invada a nadie é outra paz. As dúas son paces. A ver cal é preferible. Nos abogamos pola segunda. Folga dicilo. Mais, creo que se me entende, non? E logo a cuestión é outra, quer dizer, o fondo do asunto é, sí, poñer en valor os ríos, mas temos os ríos cun problema de contaminación importante, precisamente pola falta de saneamento. E acaban de salir as contas da Xunta e, bueno, máis unha vez, 75.000 euros para un saneamento en Betanzos, que honestamente non sei para que dan, pero que vamos vendo repetidos anos e anos e anos, sin que se gasten, sin que se invistan, sin que vayan máis, e no fondo, o problema, a chave de bóveda do asunto, pois a ría, que tiene que estar completamente saneada no 15, e que a ría, obviamente, os ríos polos que sube baixa a maré, pois vamos a acabar o 19 e aí seguimos. Un problema de contaminación de augas fecais importante, e eu dubido, insisto, que alguén veña a facer turismo a ver unha cañería xigante. Dito con todo cariño para o Mendo e o Mandeo, non? Entón, a cuestión é outra. Igual, no fondo do asunto, e no grave, no urxente, mellor era
que o PP de Betanzos chamara ao PP de Santiago para que nas contas da Xunta apareceran os cartos que fan falta para despois poder facer todo isto que vostedes propoñen na moción e que está moi ben e é moi necesario e co que concordamos, cos matices que expresei no inicio da moción. E como creo que estou checando o tempo, máis nada, moitas gracias. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, como non pode ser de outra maneira, compartimos e estamos de acordo na preocupación que amos ao Partido Popular na súa moción sobre a saúde ambiental dos nosos ríos e da súa importancia no pasado, presente e futuro da nosa cidade. Estamos a falar do legado que como sociedade responsable lles temos que deixar ás xeracións futuras. Na moción que presentan instan a alcaldesa e ao grupo de goberno a que incorporemos nas nosas axendas iniciativas para contribuir no desenvolvemento destes espacios naturais e teño que enumerar algunhas iniciativas. Iniciativas temos e as estamos levando a cabo. Propuxemos e se aprobou neste pleno un proxecto clave na mellora do sistema de depuración na zona de Bartolomé Cosío, que está pendente de permisos sectoriais de distintas administracións para poder quitalo ou licitalo, proxecto dun custo estimado de 400.000 euros e no que se contempla instalar un tanque de almacenamento e un bombeo para impulsar as augas residuais dende a Ponte das Cascas hasta a Galera. E o colector principal está tendo problemas, porque xa habíamos explicado noutra sesión plenaria que transcurría por terrenos públicos e o mantemento era bastante complicado. Entón, con esta novo investimento se vai a solventar. Por certo, investimento no que no sei un momento se había comprometido outra administración, pero non levalo a cabo decidimos nos tirar para adiante e facelo ca parte do Plan Provincial 2019. Outra actuación levada a cabo por este grupo foi incluir nos remanentes de tesourería o financiamento para levar a cabo outro saneamento no comenzo da avenida Fraga Iribarne, na cercanía da Rotonda das Cascas, para que varias vivendas que carecen de acometida a rede están vaciando nunhas fosas sépticas, pois poidan estar conectadas. Chegouse un acordo cos colectivos medioambientais tamén para redactar e aprobar ese proxecto modificado das sendas aos caneiros que no seu momento foi redactado e acordado por un goberno bipartito PSOE-BNG na Deputación, que despois foi axudicado por un goberno do Partido Popular na Deputación, pero debido a que eran fondos europeos e que non daba tempo a desenvolver o proxecto, posto que incluso o chegar a axudicar a propia Deputación, pois o compromiso da Deputación naquel momento gobernada polo Partido Popular de manter o financiamento e o compromiso actual dun novo goberno bipartito se comprometeron a sufragar este programa, este proxecto reformado no que si xa se contemplaron todas esas eivas que viñan principalmente de colectivos medioambientais, proxecto no que se recollen varios aspectos. Dúas actuacións na rede de saneamento que corrixirá un verquido na Rúa do Pozo e outro verquido na Rúa dos Ángeles. Se poñerá en marcha tamén dentro dese proxecto a eliminación de multitude de especies invasoras na zona da Fonte dos Ángeles, facendo unha repoboación de especies autóctonas importante, non diría que moi importante nesa zona a maiores de o paseo que contempla o devandito proxecto. Tamén foi este grupo o que puxo en marcha viaxes turísticas polo Mandeo na Diana da Cazadora e foi este grupo que puxo en marcha as viaxes didácticas ata os caneiros, dirixidas a nenos e a nenas dos nosos centros de educación primaria, ademais das xornadas medioambientais que se impartiron no Vales Villamarín en colaboración da Reserva da Biosfera, que se van a seguir levando a cabo, incluso ampliando estas xornadas ou a programación de compostaxe ou de hortos sostibles que se fai no Vales Villamarín en colaboración polo Concello. Polo tanto, estamos preocupados, estamos ocupados no cuidado e na promoción dos nosos ríos, especialmente nestes programas dirixidos aos nenos e ás nenas. Falan na moción de establecer canles de colaboración e teño que decir que pola nosa banda toda a colaboración se dá coas entidades que o demandan, no que nos compete, no que nos atinxe, e cando non nos compete ou non nos atinxe, facemos como canle catalizador cas administracións competentes nas demandas que se nos fan chegar, é dicir, principalmente con Augas de Galicia ou con Costas.
Dicía que concordábamos plenamente na preocupación, pero diferimos en varias das cuestións que se propoñen. Por unha banda, falan da competencia municipal, efectivamente, nesos tramos urbanos se fan actuacións de limpeza, principalmente de retirada de árbores, troncos, ramas caídas, de retirada de árbores que xa están prácticamente caídos e supoñen un perigo tanto para os peóns como para os usuarios, usuarias de embarcacións ou de deportes náuticos e se fan os traballos de mantemento correspondentes na zona urbana, dentro do ámbito que nos compete. Hai diversas actuacións que, aínda que están en zona urbana, non son de competencia municipal. Falan de balizar o río e a ría, como ben saben, non temos ninguna competencia. É como se nos piden que sinalicemos a autovía A6 ou a P9 ao seu paso por Betanzos. Efectivamente, o río pasa por Betanzos, pasa polo seu tramo urbano, pero non temos ningún tipo de competencia no balizamento. E máis, na entrada á ría transcorre polos concellos de Miño, Bergondo e Paderne, non temos nin por ámbito xeográfico competencias, nin eles teñen competencias para tratar de balizar ningunha parte do río. E na parte navegable superior do río Mandeo, máis do mesmo, non temos ningún tipo de competencia para poder balizar ou facer algún tipo de actuación ao respecto, como tampouco a ten o municipio de Paderne ou o municipio de Coirós, concellos polo que transcurre a maioría da zona alta navegable do río, sexa en tramo urbano ou fora do tramo urbano. Sobre o uso de embarcación durante todo o ano e incluso realizar visitas pola ría de forma regular, creo que o saben que para poder sair á ría hai que cruzar a Pontevella. Para cruzar a Pontevella tense que dar unhas características da marea moi específicas, é dicir, só na baixa mar, que permita esa cota pasar por debaixo do arco da ponte sin batir na parte de arriba, pero tampouco sin quedar, sin tocar na obra viva da embarcación. Polo tanto, non é unha maniobra fácil nin rápido, se teñen que dar esas condicións. Para sair á ría, máis, non chega con un patrón, había que ter, a parte dun patrón ou patrona con titulación, un mariñeiro ou unha mariñeira a maiores, circunstancia que non se dá. E concordamos tamén co voceiro do BNG que a demanda en época invernal non detectamos esa demanda. Falan de colaborar con escolares, xa o dixen anteriormente, foi este grupo o que promoveu esas visitas didácticas na embarcación Diana Cazadora e foi este grupo o que leva a cabo quen organizou esas xornadas medioambientais. E xa para rematar, señora alcaldesa, sobre a alusión que fan na moción, na que din que aluden que se recolla que se ordenen atraques ao longo do río, non temos ningún tipo de competencia para regular ningún tipo de atraque no río. Eso depende ao 100% da comandancia da Marina, non temos ninguna competencia sobre ese tipo de atraques, amarres, etc. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Xa, evidentemente, sabemos cales son as competencias do Concello de Betanzos, pero eso non impide que sexa o Concello de Betanzos o que inste a outras administracións responsables por ámbito competencial a que fagan todo aquilo que estamos tratando aquí. Evidentemente, eso xa o coñecemos, xa sabemos que é Capitanía quen ten que ordenar regular as embarcacións o atraque das embarcacións ao longo do río, pero evidentemente se está no termo municipal do Concello de Betanzos, pois deberíamos de pedilo dende aquí, que decir, non se trata de esperar a que sexan eles os que fagan as cousas, teremos que ser nós os que tomemos a iniciativa. A eso nos referíamos. Xa sabemos tamén que se fixeron algúns programas illados de visitas, o fomento de visitas, de actividades de compostaxe, etc. Estamos falando dun programa de voluntariado ambiental para os pequenos e as pequenas que teña duración no tempo, que sexa feitos puntuais e nada máis falamos de educar en valores a través do voluntariado, en este caso do voluntariado ambiental.
E despois, bueno, pois por respostar ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego, evidentemente, nós falamos de construir e non de destruir, e falamos de facer, bueno, pois limpezas que estén avaladas e asesoradas pois polos equipos técnicos e por aqueles profesionais que así o permitan. E despois, bueno, pois facerlle referencia aos orzamentos pois da Xunta de Galicia, xa que vostede o dixo, que en materia de augas é sin ter porque como ben di a Lei de Bases de Réxime Local, pois esa competencia é municipal e das diputacións provinciais, cousa que Augas de Galicia de ámbito autonómico, pois a Xunta de Galicia investirá no noso Concello 675.000 euros no ano 2020 e non é a primeira vez que así o fai, non é necesario, creo que volva a repetir bueno, pues, todas as cantidades que aquí se investiron, insisto, sin ter por qué. Nada máis e moitas gracias. Voceiro do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. A verdade non tiña pensado facer esta réplica, mas se outro nobreza obliga, non? Sin pretensión de abrir o debate dos orzamentos da Xunta, que nin é o sitio, nin hai tempo, o investimento territorializado para saneamento no noso Concello e nós, as betanceiras, pagamos os mesmos tributos á Comunidade Autónoma de Galiza que o resto das galegas e os galegos, son 75.000 euros, mesma contía que aparecía no 18. E no 17 dos CAIs, a Xunta de Galiza investiu a friolera de 0 euros en saneamento en Betanzos. Esos son os datos da conta consolidada, son os datos dos orzamentos que presentou esta semana o Gabinete Feijóo. O demais, trampas ao solitario, porque ese é outro investimento de Augas de Galicia, que insisto, ao cual pagamos o noso canon, igual que todo María Santísima, son para a captación e a traída. Non son para saneamento, que falábamos de poñer en valor o río. E, obviamente, para poder poñer en valor os ríos, cuestión coa que concordamos, como xa dixen na primeira intervención, o primeiro é que non sexan un sumidoiro. E entón, as administracións competentes terán que actuar. O Concello, obviamente, no que lle compete, o saneamento, mas tamén a Xunta de Galiza, porque tamén é competente no asunto, e porque, ao final, o río Mandeo e o río Mendo, á altura de Betanzos, son unha ría, e a competencia sobre as rías é da Xunta. E quen ten a obriga de sanear as rías antes de 2015, insisto, estamos acabando 2018, é o Goberno galego. Bien, o demais, podemos darlle as voltas que queiramos á roda do muiño que a seguir xirando. E dito isto, a cuestión, dicía vostede que queren construir e non destruir, e que todo propoñen facendo con informes técnicos e demais, sin pretensión de abrir outro debate, nin nada polo estilo, porque, insisto, tampouco temos tempo, e non é de aquí, ao fin e ao cabo, o problema, e non temos maneira de solventalo, porque xa é irrecuperável. A Xunta actuou na Lagoa da Frouxeira, en Valdoviño, e a desfeita que ali fixo xa non ten apaño. E tiña todos os papeliños, habidos e por haber, técnicos, non técnicos e medio pensionistas. E a desfeita ambiental que a Lagoa foi que é irrecuperável a día de hoxe. Creo que hasta houve sentencias xudiciais por como se fixan as cousas. E outra, desde que se fixo Espigón de Sada, que tiña todas as beizos técnicas, as correntes da ría, o di todo o mundo que anda no mar, eu non que me mareo, pero di todo o mundo que anda no mar, na nosa ría, cambiaron e para peor. E cousas que se viven augas adentro na nosa cidade non pasaban, até que ese Espigón foi do calibre que é. Por lo tanto, si os papeles aguantan do que lles poñen. Pero despois as cousas se fan, e se fan como se fan. E os danos ambientais, pois moitas veces, non teñen volta. Por iso dicía, a ver que lle chamamos limpeza, para ver que nos cargamos o que deixamos. Non era con pretensión de abrir este debate a esta fondura tampouco. Insisto, o noso voto é favorable porque no fondo a cuestión, vale, estas cousas, pois concordamos. E máis nada. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Brevemente, e entrando ao debate dos orzamentos, efectivamente, se recollen preto de 675.000 euros que corresponden a unha anualidade, pero da estación de tratamento de auga potable. No seu momento, a Xunta de Galicia se había comprometido a financiar melloras na captación, impulsión e planta depuradora de auga por un importe máis menos de 2 millóns de euros.
Despois, as disponibilidades orzamentarias, o entendemos, en vez de 2 millóns de euros eran de 1 millón de euros e só daba para actuar na propia planta. 1 millón de euros tendo en conta o beneficio industrial e o IBE, co cual, se lle restamos o 21%, máis o 13, máis o 6 de investimento real, bueno, quédase en pouco, pero ben vida se a axuda. Resulta que o de redactar o proxecto por 1 millón de euros non chega, 1.205.000 euros, e por eso pedironlle ao Concello de Betanzos que aportásemos esos 205.000 euros mediante unha adenda ao dito convenio. Obviamente se lles dixo que achegábamos os 205.000 euros que estábamos dispostos. Sobre orzamentos territorializados da Xunta de Galicia, efectivamente, 75.000 euros para saneamento. Decía que non ten obriga. Hai unhos fondos europeos no que somos obxectivo cero, prioritario, de 5 millóns de euros, e se vai facer un investimento en Paderne de 1.500.000 euros, se está xa co plan redactor en Sada e en Betanzos de momento nada. Esperemos que no que, e así nos lo transmiten, que en brevidade sairá ese plan director, que non deixa de ser un estudio da situación real da rede de saneamento do Concello para, posteriormente, ver posibles actuacións. Non pedimos máis do que se está facendo en Rianxo, do que se fixo en Vilanova de Arousa, do que se fixo en Vila García de Arousa ou do que se fixo en Ribeira, que eran obxectivos tan prioritarios como é Betanzos. Todos os veciños de Betanzos, no seu recibo mensual de consumo de auga, e o propio Concello, nos seus propios suministros, incluso nos suministros que lles dá a Xunta de Galicia nos colexios, dende o ano 2012. O que vai de ano, lle levamos pagando a Xunta de Galicia 1,5 millón de euros en canon de saneamento. Deste 1,5 millón de euros, a repercusión de retorno no Concello de Betanzos foi de 0 euros. Polo tanto, pagamos, pero non recibimos. Xa entrando na cuestión da moción, reitero, coincidimos plenamente no que se expón na exposición de motivos. Logo da explicación da voceira popular, estaríamos dispostos e dispostas a apoiar a moción no caso de que se suprima o punto 4, posto que acudir a embarcación á ría non é factible, non vamos a apoiar algo que sabemos que non se pode facer, e no tocante ao balizamento, no tocante a ordenar os atraques das embarcacións, si se transforma en instar a Xunta de Galicia e ao Goberno Central a que realicen as súas competencias. Si aceptan eso, votamos a favor; si non o aceptan, votaremos en contra. Ben, pois, antes de votar, manifesten se aceptan esta enmenda ou non para pasar á votación. Gracias, señora alcaldesa. No aceptamos quitar estes acuerdos de la moción. Dejamos la moción tal como está. Moi ben. Pois, señor secretario, que se proceda a votación tal e como está presentada a moción. Vale. Votos a favor? Vale. Abstencións? Votos en contra? A moción é rexeitada cos votos a favor do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego e o voto en contra do Partido Socialista. Punto seguinte.